Por Santa Lucía crecen as noites e mengon os días. En agosto xa a vella vira o rostro. Por San Xoán a sardiña molla o pan. Ahora. En xaneiro a raia sabe a carneiro. En abril aguas mil. En maio aínda vella queima o tallo. Cando en marzo mallea, en maio marcea. Hasta 40 de maio onde saque los aires. Este chove as penas move. O grande San Martiño, pode ser grande ou pequeninho. Se non hai agua nin vento, non hai mal tempo. Cando chove, quento o sol, ando demo por Ferrol. Marzo, marzal, pola mañán, cara de can, pola tarde, barrijal. Vento do norte vai da ribada, o pai do que chora está che na cama. As sardiñas en maio pingan no bourallo, e en San Xoán pingan no pan. No ceo son de agua, na terra son de pó, na igrexa son de fume, e unha tía nos ollos. Que son? A nube! O paxaro cando chove mete o rabo na silveira. Xaneiro quente trae o demo no vento. Na laleira queima madeira, no regueixo apago a vela. Ando pola casa toda e sen que nadie me vexa. Que son? O vento! Neve en febreiro, un lobo no quinteiro. Vento do norte, auga da ría, carallada para todo o día. Gaivotas na terra, mariñeiros a merda. Vaite febreiro cos teus 28. Se non fora marzo, que che quitou 4, non quedaba cae ninguén. Nunca choveu que non escampara. San Martiño, trompos o camiño. Polo San Amaro, trompos o fallado.